Buenas, Mella, felicidades por el gol y por la victoria do equipo. Nada, resúmenos un pouco como viches ti o partido, tanto a nivel individual como colectivo. Bueno, moitas gracias o primeiro. A nivel colectivo foi un partido moi traballado, moi duro, a verdade. Eles viñeron a facer o seu xogo que dáselles moi ben, nós soubemos contrarrestalo bastante ben. Ademais, soubemos sobrepoñernos ao 0-1, que nunca, desde que empezou a Liga, nunca estivéramos detrás do marcador. A verdade que fomos bastante maduros e soubemos solventalo bastante ben. Fálanos un poquinho a nivel individual, como te biches no día de hoxe, xa non solamente polo gol, sino por todo o partido, onde, como diste, empezar perdendo é moi complicado a nivel anímico. Comenta aí por alto un poquinho do... Bueno, moi contento primeiro polo gol, por poder estrenarme esta tempada, e despois sí que de menos a máis, diría, sobre todo na primeira parte, contactando máis co balón e madurando ben o partido. Xa na segunda, bueno, tras a amarilla xa un pouco máis baixo do ritmo, contrarrestando un poquinho menos as súas contras e demais, pero bueno, o importante, xa che digo, é saber contrarrestar o seu gol, poñernos por diante dúas veces, 4 de 4. Siguiente xornada, visita noso Silva, rival complicado, como todos os de terceira división. Como ves o equipo tras esta gran racha? Bueno, o equipo chega con moitísima confianza despois de gañar os 4 primeiros partidos. Sabemos que non nos podemos despistar agora, hai que seguir con esta racha o máximo posible. Bueno, ven un rival que aínda está invicto tamén, como a nós, aínda que empatou esta última xornada, puido empatar con menos todo o partido. Sabemos que é un rival moi difícil, que fai un bo xogo, pero aquí sabemos que na casa temos que ser fortes e se queremos estar arriba temos que perder o menos posible aquí na casa. Moitas grazas e felicidades. A ti, grazas.